Joder, Nuria, otra vez. Es la tercera vez ya que me traes el estuche en todo el día. Álvaro, tranquilo, bájale dos, casi sin querer, ¿eh? No, bájale dos, no, la tercera vez ya, sí que no fue sin querer. Oye, chicos, tranquilos. ¿Sabéis lo que es la mediación? La mediación es un método de resolución de conflictos en la que se habla de forma pacífica y dialogada, en la que entra una tercera persona llamada mediador, que va a ayudar a resolver el problema y a guiar a las personas que tienen el conflicto. Bueno, bos días, somos Yaxe Villar e Álvaro Blanco e formamos parte pois do equipo de mediación do centro do IES de Allariz. Ahora imos presentar algunhas entrevistas que fixemos con algunhas profesoras que están bastante involucradas nos proxectos deste instituto, como o de igualdade, o de Erasmus ou mismamente do de mediación. Primeiro, lle faremos unha entrevista a Marta Mourín, a profesora responsable do proxecto Erasmus e que lle fai vivir a moitos alumnos e profesores experiencias inolvidables. Vale, a continuación falaremos con María de Toro, que é encargada do Departamento de Igualdade e LGTBI. Tamén nos contará un pouco as actividades que fai e as propostas que ten neste centro durante todo o ano. Finalmente, falaremos con Marta Cuba, que é a coordinadora de mediación e nos vai a explicar un pouco en que consiste o proceso e que é a mediación. Vale, pois empezamos cas entrevistas esperemos que vos gusten e que vos axuden a entender un pouco máis todo o traballo que hai detrás destas persoas que fan a este instituto un lugar moito mellor e seguro para todos nós. Por qué crees que la mediación es importante para el instituto? Pois paréceme unha medida moi boa para o instituto porque os propios alumnos median nos conflictos dos outros alumnos. Creo que está a resultar unha medida que está funcionando moi ben, que axuda moitísimo a resolver os problemas do centro. Aparte do equipo de mediación, existen máis clubs neste centro como o de Igualdade, que é o que dirixes tú. Se non te importa falarnos un pouco do que é, no que consiste. A ver, o Club da Igualdade xurdiu porque eu xa levaba desde sempre me metín en temas de igualdade. Porque a miña formación, bueno, e a nivel personal sempre me interesou a discriminación do machismo, do sexismo, e a nivel teórico tiña moitos coñecementos, pero era a sensación de que había que facer algo, o sea, non vale con sabelo, non? Ou incluso solo transmitilo nas clases, sino que tiña que pasar un pouco á acción, porque despois veías que nas aulas, e sigues vendo, pois o comportamento, a confianza, autoconfianza, autoestima, incluso os comentarios que fan nenos ou nenas, siguen sendo distintos. O sea, un exemplo claro é o patio, non? Pois sempre está orientado a, pois igual, deportes ou, bueno, a utilización máis masculina que femenina. Eso, eu creo que a propia sociedade foi evolucionando e, bueno, tamén como os centros educativos tamén teñen que estar abertos á sociedade, pois o que podamos facer aquí despois tamén va a afectar, non? Ou a incidir na vida, na maneira de facer, nas aspiracións do alumnado cando crezca. Entonces, bueno, en 2020 aparece, me dou conta que hai unha asociación que se chama a Rede Educativa LGTBI de Galicia, que, bueno, que está formado por profes, pois, do colectivo LGTBI, pero non solo, eu son heteroaliada, e a min tamén, desde o punto de vista teórico, pois xa estaba, levaba tempo analizando, pensando sobre a identidade trans, a identidade non binaria, pois eso, de quen somos, non? Si nacemos, si escollemos, si é a cultura, e me metín aí e, bueno, dinme conta de que algo que xa sabías nas clases, non? Que tamén hai outra discriminación, pois silenciosa, pero moi evidente, que fai moito dano, que fai que haxa alumnado e tamén profesorado que non se sinte a salvo, digamos, non? E que ten que esconderse e de aí que falemos de escolas sin armarios. Entonces, pois esa asociación que eu teño, pois un grupo de WhatsApp, nos vamos compartindo recursos, pois animan a que os centros teñan alumnos, alumnas, alumnes que sensibilicen e que sexan eles os protagonistas, en certa maneira tamén, de facer actividades pois para construir un centro menos discriminatorio nese sentido. Marta, tú como ves la evolución del grupo de mediación deste año? Pois este ano, afortunadamente, contamos con novos alumnos. Porque o ano pasado era así un grupo reducido. Empezaron así fríamente, pero creo que van evolucionando moi ben. Encantada de que estean aí no grupo de mediación. Tú crees que no centro se xestiona ben o tema da mediación? Eu creo que actuamos bastante rápido, salvo así excepcións cando que coincidiu ahora algún caso antes do Nadal, pero adoitamos facelo rápido para que as cousas non se enquisten e sexa máis fácil de solucionar. E ves cambios positivos nos alumnos que usan a mediación? Totalmente. Eu creo que non só se nota nos problemas que vamos arranxando o día a día, senón que no ambiente xeral do instituto hai como unha situación máis relaxada, eu tamén porque creo que saben os alumnos que se teñen algún problema, hai algunha maneira de solucionalo. Pois xa estaría, Marta, moitas gracias. A vos. Ademais do profesorado, tamén temos alumnado dentro do equipo de mediación. Alumnado ao cal lle faremos unha entrevista para preguntarlle sobre o equipo. Tamén, aparte do alumnado que se está formando, temos alumnado que xa é veterán, que leva 2 anos dentro do equipo, que tamén entrevistaremos para que vexades ambos puntos de vista. Ademais de entrevistar a estas persoas e que nos conten un pouco sobre a súa experiencia no equipo de mediación, teremos a oportunidade de visitar o espazo onde traballan e tamén donde levan a cabo esta formación tan importante para o centro. Él es Mario, un compañero nuestro de mediación que se formó el año pasado y vamos a hacerle ahora unas preguntas. Mario, ¿cómo ha evolucionado tu manera de intervenir en un conflicto desde que comenzaste hasta el día de hoy? Hombre, pues sobre todo la forma en la que más influye es, por ejemplo, bueno, hace tiempo, sobre todo intervenía pues con más violencia o insultos, pero ahora sí que se ve de otra forma, una forma más pacífica y de forma sin resolver, sin violencia o insultar o responder con odio, con más odio, básicamente. Y luego, tras formarte como mediador, ¿cómo ha mejorado la relación que has tenido con tu familia y con tus amigos a la hora de resolver problemas? Pues he de decir que bastante bien, sobre todo en algún caso familiar, por ejemplo, padre y hermana puede ser, algún conflicto, sí que es verdad que lo afronto mejor, sé calmarme mejor y los puedo ayudar, la verdad, ya los he ayudado alguna vez. Y con mis amigos también bastante bien, no me paro a hacerlo como si fuera una mediación de verdad, pero la verdad es que los puedo ayudar bastante y mejorar situaciones que puedan derivar en conflictos. Vale, pues muchas gracias, Mario. De nada. Bueno, hoy estamos aquí con nuestra compañera Aroa de tercero de la ESO, que forma parte de los alumnos que se han formado este año en mediación y nos va a responder algunas preguntas para que podamos entender mejor qué lleva este proceso y esta formación. Bueno, Aroa, ¿a ti qué te motivó a formarte en mediación y qué tipo de conflictos te gustaría resolver? Me motivó a venir a mediación poder ayudar a resolver los problemas de la gente con gente, o sea, por ejemplo, si alguien de mi clase tiene un problema, pues que sea yo quien les ayude a resolverlo, no alguien adulto o alguien fuera de su círculo, porque es como que no tiene que intervenir alguien sin confianza en ellos para ayudarlos, sino alguien que puede con más cercanía ayudarles a resolver el problema, que más o menos lo va a entender. ¿Y crees que la mediación es bastante útil para resolver conflictos en el ámbito escolar? Sí, porque, o sea, no hai necesidad de llegar a niveles más altos de resolver un problema sin que, o sea, y puedes llegar a que lo resuelvan, que lleguen a un trato sin necesidad de que llegue a jefatura o así. O sea, porque puedes tú ayudarlos y que no tengan consecuencias más graves. Vale, pues muchas gracias, Aroa. Non obstante, no IES de Allariz non só se traballa a mediación, a igualdade ou os programas internacionais. No noso instituto tamén participan en moitos outros proxectos e actividades que axudan a facer da educación unha experiencia máis completa, dinámica e enriquecedora. Ao longo do curso realizaranse diferentes programas relacionados coa convivencia, a innovación, a cultura, a participación do alumnado e o traballo en equipo. Todas estas iniciativas permiten aprender de outro xeito, compartir experiencias e facer do instituto un lugar máis activo e participativo para todos e todas nós. Agardamos que este vídeo vos axudara a entender os proxectos do centro. De todas formas, se tedes algunha dúbida, nos podedes preguntar tanto a nós, o equipo de mediación, como á dirección ou xefatura de estudios. Vale, tamén queremos agradecer ao equipo directivo por darnos a oportunidade de poder gravar este vídeo e ensinarvos todos os proxectos que fai o noso centro. E sobre todo tamén dar as grazas ao equipo de mediación por implicarse tanto na axuda a resolver conflictos e na axuda de facer deste instituto un lugar máis seguro e mellor para todos.